Moi boa tarde a todas e a todos. Sempre digo que estou moi contenta, pero hoxe non vai ser menos. Estou moi contenta de estar aquí tan ben acompañada por Branca Trigo, que todas coñeceredes, porque ademais de que este libro gustoume moito desde que o recibín, eso que estábamos a falar, porque eu revisei este libro, espero que non lle topedes grallas, algunha haberá, sempre quedan. Estábamos falando antes que cando recibes un libro en Word ou en PDF nunca o lees coa importancia que adquire despois cando ten a forma de libro. Pero sí que é certo que cando lín o de Branca para Beniceina moito e xa lle falei que era un libro que xa era importante cando estaba en Word. Entón estou moi contenta tamén por iso, non? Porque foi un libro que enseguida me chegou a todos os lugares que tiña que chegar cando lín. Se colmando a distancia entre o corazón e as curuxas dentadas, con coiro fabricado de cor branca exclusivamente, asasino un neno ou unha cidade, que para o caso son o mesmo, polos berridos e a coincidencia, se asesino algo, diría, fomos todos. Porque teño unha ética, non como a poeta. Porque o aquí presente poeta matou nenos e cidades, pero polo menos non vai por aí presumindo. Engrandecerse a cada paso, mais en perder xa máis o van de cable, é un privilexio só das moribundas. O último remol de humanidade é unha resposta encadeada ao binomio único da crenza. Que pensa do tambor un can doente? Daquela vibración, este silencio. Leo vos primeiro estes textos para que vos fagades unha idea pois do libro que estamos presentando, ademais de que despois terás que recitar ti, un pouco máis que a tres. Pero para que vos fagades unha idea da contundencia que teñen as palabras de Branca Trigo e por onde van os tiros un pouco. Cando fun facendo anotacións, entón o que imos a partir das miñas anotacións teremos unha conversa. A primeira anotación que fixen foi recoller unhas citas dun texto dun libro de Terry Eagleton que se chama Sobre el mal, vale? Entón quería ler esas citas e facerche unha pregunta, a ver que opinas, vale? Desde el momento en que la clase media se apodera de la virtud, hasta el vicio nos parece atractivo. Desde el momento en que los propagandistas puritanos y los emprendedores evangélicos redefinen la virtud y la equiparan con el ahorro, la prudencia, la castidad, la abstinencia, la sobriedad, la mansedumbre, la frugalidad, la obediencia y la autodisciplina, es fácil entender por qué el mal pasa a ser visto como una opción más excitante. El mal es ignorante, cursi y banal. Tiene esa pomposidad ridícula del payaso que pretende ser emperador. No tiene o no parece tener propósito práctico alguno. El mal es el sinsentido supremo. Algo tan rutinario como sería un propósito o un fin empañaría su pureza letal. E dis ti no teu libro: nada ten aquí puto sentido máis que a creación de malas obras de arte. O mal é un accidente baleiro, as vítimas na música. É toda unha primeira parte deste libro na que o feito o cuestionamento do mal, de onde queda a vítima, o asasino, e logo tamén con ese sarcasmo, non? Que por momentos agroma. Tamén lín outro día, mandaron un meme ou algo así que poñía: utilizo o sarcasmo porque matar é ilegal. Entón, o sarcasmo relacionado co feito de matar. Bueno, quería que me comentases un pouco cal é o concepto do mal. Parecese a este concepto do mal de Terry Eagleton? Sí, parece sen sentido. Vale. Sí, desde logo, de feito, xusto fago esa equivalencia aí nesa cita. Cando estabas lendo ti o texto xa sabía que ibas citar eso, xa non iba a citar eu xusto despois. Porque realmente fago esa equivalencia entre mala calidade artística e o mal como o mal profundo, ou iso que pode haber no que pode ser un asasinato, porque neste libro pois falo de asasinatos e falo de facer mal a outra xente, de facerse mal a un mesmo, e sí que intento buscar aí un pouco ese atractivo que ten o mal como outra opción á mediocridade ou ao banal, cando realmente non é así e moitas veces acaba sendo o mesmo. E aquí o fago sobre todo poñendo
bueno, poñendo exemplos do que é a comunidade Incel, que é un grupo de internet de normalmente extrema dereita, formado por homes heterosexuais brancos que son moi misóxinos, e que a súa idea do mundo é un pouco de non podo ter unha parella sexual ou non podo relacionarme co mundo porque o mundo é unha merda. E polo tanto desa comunidade saíron moitos asasinos en serie, bueno, maltratadores, etcétera. E un pouco por aí irían os tiros de estou fuxindo desta mediocridade para convertirme en algo moito peor. Sí que penso que ten moito de aí. De feito tamén cito unha película ou un libro, é coñecida máis a película, que é El Club de la Lucha, e que vai un pouco deso, desa masculinidade tóxica e dese... Sí. Sí, de feito o tema, o sea, a cuestión do xénero está moi marcada no libro, todo o tempo. Interésame tamén moito os paratextos deste libro, non só os textos senón os paratextos, non todo o que acompaña as citas, as dedicatorias. Esta dedicatoria a Charles Manson, que feito de que votase unha moza moito menor que a él, non ensombreza a súa obra. Pareceme moi interesante. Pero bueno, todos os paratextos. Entón, pois quería preguntarche un pouquiño por eses paratextos, se foron escollidos a posteriori, porque ademais tamén como que dividen o libro, non? De alguna maneira, e ás veces, bueno, non sei se o fas ti, pero eu, por exemplo, cando escribo algo, despois é cando lle dou a estrutura, entón, ao mellor... Sí. Houve algúns que sí. Penso, sobre todo, os textos poéticos. Penso que teño un de Manuel Rivas, o de Risco, por exemplo, foron escollidos a posteriori, o de Gamoneda tamén. Outros non. Outros foron como conforme iba escribindo o libro, sobre todo os que están integrados no texto, sí que foron saindo conforme iba escribindo, pois estas dedicatorias, ou outros momentos nos que mesturo os meus versos cos de outras autoras, outros autores, pois sí que hai... Que estou pensando agora que sobre todo cito autores neste libro, autores homes. Non me dera conta, pero sí. É normal porque ao final, bueno, temos referentes e aí temos moitos referentes masculinos porque están moi visibles, o que tamén. Pero sí que os que dividen os capítulos, moitas veces os busquei a posteriori, pois dentro das lecturas que tiña nese momento ou que recordaba que me podían introducir ese tema, pero os que me foron artellando máis cada texto en concreto foron no momento. De feito, hai algúns que parecen un pouco aleatorios, como pode ser o de Los teleñecos en la isla del tesoro, que simplemente empecé a escribir un poema a partir desa peli porque é unha das miñas pelis favoritas, e logo me din conta de que encaixaba ben co conxunto, e penso que é un dos primeiros que escribín deste libro e aí quedou, pero sí. Porque logo eu vexo isto, pero mellor o que eu vexo non ten nada que ver co que ti e tal, pero eu vexo como que hai un encadeamento dos últimos textos coa seguinte parte. Digamos que, por exemplo, a segunda parte, que ten máis que ver coa autodestrucción, co suicidio, ou polo menos eu así o lín, o último poema parece que anuncia, o último poema da primeira parte, onde en principio tiña máis que ver con exercer violencia sobre alguén, non exercer violencia contra unha mesma. Os últimos textos xa anuncian un pouco ese exercer violencia contra unha mesma. E a partir de aí, esa segunda parte, no? Entra un pouco no tema do suicidio, pero tamén anuncia a terceira parte, de alguna forma, non? Porque unha terceira parte que está máis centrada nos trastornos de alimentación. Eu vin esa segunda parte como algo, como este tema dunha autodestrucción que trata de buscar a beleza tamén, buscar, non, ese tema de morre novo, deixa un cadáver bonito, dito dunha maneira máis popular. E recordaba un poquinho a un libro que lín, bueno, xa lín hai un ano e pico e a verdade a miña memoria cada vez vai a peor, La salvación de lo bello, de Byung-Chul Han, onde fala de como está esta sociedade actual, no? Na que o liso e o pulido está tan ensalzado porque o vemos a través das pantallas. Claro, a través da pantalla todo é super liso, super pulidiño, entón a xente quere ser como é na pantalla, como se ve na pantalla, non? Ese outro trastorno que non me lembro agora como se chama, que a xente vai aos médicos para que lle fagan unha cirurxía para que se vexan exactamente como se ven na pantalla.
Non coñecía. Sí, sí existe, parece ser. Entón, di Byung-Chul Han, o gusto actual que busca ante todo a positividade en calquer aspecto e tamén na arte, un espazo que non tolera ningunha extrañeza, ningunha alteridade, ningunha negatividade. Claro, eu como que fun collendo citas que me encaixaban co que ti contas un pouco aí, Sí, non? tal cual. Entón a mí me encadraba un pouco esa busca do velo no outro, na outra cousa, precisamente nesa extrañeza e na negatividade, non no sentido de negativo, de escuro, sino do outro lado, do outro polo. Sí, xusto. De feito, bueno, eu isto de encadenar, por unha parte, esta parte que falaba do Sincel, coa que fala pois das comunidades da anemia, cos trastornos alimenticios, con este exercer violencia cara fora, con exercer a cara dentro, para min era un pouco a mesma cara da... Vamos, dúas caras da mesma moneda, que este medo ao extraño ou a ser diferente, é xusto isto que falabas ti do liso ou do que ten que ser puro ou Pulido, sí, tal, sí. limpo sería a palabra sobre todo, e este ademais penso que na forma tamén, na forma de escribir, é un libro moi sucio e moi hortera, e intentaba que o fose, ou polo menos creo que a miña forma de escribir é así. Hai cousas que igual non cadran con outras, pero que sí que teñen sentido. Non intento ser minimalista, digamos. Xa entendo. Penso que buscaba un pouco eso, tamén que na forma en que escribo se cree esa extrañeza ou ese, aquí hai un elemento extraño ou un algo que non encaixa. E penso que tamén no, ao lelo iso pode ter este efecto, non? Sí, a ver, o de hortera no sentido de o kitsch, de que todo aparece, digo, é un poemario total, todo aparece. E hai referencias desde a literatura universal de alto tal ata o máis popular do máis popular do máis popular, pois os máis media, publicidade e tal. Quero dicir, está é todo, hai un todo, un kitsch de cousas. Entón nese sentido tal, agora, bueno, sucio non o vería, vería o máis ben fragmentado, de non limpo, de non pulido. Sí. Sí, nese sentido. Pulido de que lle din 1000 voltas, sí, porque é inevitable, porque é así, o xa non o fixese a veces, pero sí que ten moitas aristas. Pois sí, apuntei tamén por aquí algunha cousa que me pareceu moi interesante, que é precisamente iso, o sea, o tema kitsch, pero tamén a mestura de idiomas. De repente, pum, está en inglés. E eu aí buscando todo porque había cousas que non acababa de Sí, estou pensando, a maioría de cousas que escribín en inglés ou eran referencias a, pois hai un que era unha tendencia de TikTok que se usaba nesa época. Agora o vexo e digo, que vergoña lle me dá. Pero no momento tiña sentido, vale? E se usaba en inglés. Pero sí, sobre todo era porque eran referencias a outras cousas ou expresións en concreto que eu estou acostumbrada a usar en esas linguas, tanto en inglés como en castelán tamén. Porque queiras que non, o galego é a miña segunda lingua, polo menos falada. Non escoitada, pero son neofalante, e hai moitas cousas que sí que na miña cabeza tiñan máis sentido en castelán. Tamén é un libro en algunhas partes que sí que é máis persoal que o que adoito escribir, seguramente, igual por iso tirei máis da lingua materna. Sí, ou da forma bilingüe na que penso, pode ser. Sí. Bueno, a mí tamén eu tamén son neofalante, o que pasa como son máis bella, xa non son tan neo. Non tan neo. Pero aínda me pode pasar con cousas concretas, non? Que tes moi asociada tamén ao mellor a infancia ou tal, e que non son que teño que pensalas moito, non? Sí, ou se atopaba un xogo de palabras que me tiña sentido para un poema en castelán, pois digo, mira, queda así. Sí, que diso falamos tamén na revisión, e, bueno, foi unha revisión moi tolerante, a que sí? Sí, a verdade que sí. Tolerante, rigorosa, podedes contratar a Silvia como... Non, pero a ver, é que se na poesía non se é tolerante na revisión, non se pode ser xa nada, quero dicir, que creo que unha poesía, no teu caso, que é unha poesía que xoga con moitos códigos, que é moi aberta, que é moi tal, pois hai que... De feito, eu cando aceptei a edición e todo, o único requisito que puxen é non quero os estranxeirismos en cursiva, porque isto non vai ter sentido. Iba a estar medio libro en cursiva, logo as citas noutro tal, e non...
Claro. Entón foi aí en plan de, bueno, sí, eu facede o que queirades con el, pero as cursivas fora. Logo, da parte da parte na que falas, bueno, escribes máis concretamente sobre os TCA, non? Sobre os trastornos de alimentación, e a parte creo que é máis diáfana, máis accesible ao entendemento, non? É como máis, son poemas máis tal, bueno, parece moi interesante, moi revelador. E hai unha frase que me interesou un montón, que de ver explicacións é o que me salva. E quería que me falases un pouco desa parte do libro, sabes, de que nos comentases un pouquiño como xurdiu falar disto, contar isto, se ten un fío conductor non tanto como unha historia, pero sí que me parece que ten algo de tránsito cronolóxico, ou iso me semellou a min, sabes? Sí, penso que sí. De feito, escribín o libro como en dous momentos diferentes. Escribín primeiro que era con dolor e tal cal, que de feito tivo outro título e tivo moitos títulos diferentes ata que me decidín. E logo estaba a parte desta dos trastornos alimenticios por separado. E chamábase Xaxún. Sí que era un libro moito máis accesible, moi breve, ao final pois fusioneinos porque tiña moito sentido todo xunto e trataban un pouco a mesma temática. Pero sí que podería ser unha historia un pouco máis non persoal. Hai poemas que poden ser da miña experiencia persoal porque eu tive en bulimia moitos anos, pero sí que tanto miña como de persoas que coñezo, porque unha vez tes un trastorno alimenticio daste conta de que non a metade, a maior parte da xente ten un trastorno, sí. Non sei se desordes alimenticios ou unha alimentación desordeada, pero algo que che fai aí cortocircuito coa forma coa que te relacionas coa comida. Sí que aí entra un pouco a idea esa de que falo de que a fame é o motor do mundo, porque xa sexa porque somos pobres ou porque somos demasiado ricos ou porque sempre temos ese aí. Non sei, para min é algo que... Claro, é como unha clave, sexa porque precisas, sexa porque non sabes como xestionala. Sí, xusto. Xa. E sí que fago un pouco a relación esa de fame ao longo da historia e fame pois ao longo do que pode ser a historia dun TCA. E sí que hai ese fío conductor pois dun pouco do proceso desde que unha persoa deixa de comer hasta que morre. Bueno, empeza dicindo pois que unha persoa pode aguantar 2 meses sen comer e despois fala como que a glucosa é o primeiro en consumirse, despois que os órganos da cabeza, é dicir, o cerebro cando empezan a desfacerse e ao final pois vou ler o último simplemente para que se vexa un pouco. Aí, catabolizada a esperanza, calquera cousa pode causar a morte, como sempre. O máis habitual é que a degradación muscular do corazón provoque un paro cardíaco, como sempre, pero máis delgada. É genial porque os teus poemas son, en xeral, así, bastante duros, pero é inevitable sorrir. É como se, porque hai, non? Como sempre, pero máis delgadas. Sí. E hai, claro, ese humor negro, E aí está un pouco que dicías ti de dejar un bonito cadáver. Claro, que é moi interesante, non? Que está moi ben tamén, non? Porque ao final penso que tomar así con esa crueza irónica as cousas, pois tamén é un bo modo de levar a dor as costas, porque pareceme moi acaído o título. Eu, antes de decidir que íamos ter unha conversa, empecé a escribir un texto e non o acabei, pero quero ler o pouco que escribín para que tú me comentes ou comentemos alrededor diso, vale? Camiñamos cara á aniquilación, nesta era en que a dor se filtra desde unha pantalla. Ollos de agulla nos observan e por eles debemos entrar. Do rozamento inevitable co metal ao pasar para o outro lado, transformámonos en monstruos. Cráneos con furados nas orellas e máis na alma, ou el bombero con a manguera a mojarte entera, como un monstro mariño dos que xa non hai nos mapas.
Mais sabelos hainos, e están por todas partes, dispostos a exercer a súa violencia, por veces ruidosamente, por veces en silencio, pero sempre de xeito masivo e multiplicador. Cada ollo desa agulla ten no outro extremo unha punta disposta a cravarse na retina de calquera meniña que precise observar máis de cerca a vida, que absorbe a dor toda deste mundo, como dis nos versos finais. Sabes? Para min é un pouco o resumo de ler o libro, que ten que ver con que hai unha ironía, hai case un alegato de o mal pode ser moi atractivo, pero logo para revertelo ao final é aínda peor que outras cousas, pero o que sobre todo hai é achegarse á dor para acheirala ben, non? Achegarse ao mal e ao terrible para ver como é, para observar como é, casi como para ver que textura ten ou que tal, para poder soportalo de alguna maneira. Creo que normalmente cando pasan cousas moi malas na nosa vida ou tal, creo que non acabamos de ter paz ata entendelas ou ata trascendelas, de dicir, bueno, pois xa está, é o que hai. Xusto trascendelas creo que sería o... Claro, entón penso que de alguma maneira os textos ou o que suxace no libro propón un pouco que a voz poética busca iso, busca achegarse para despois deixalo ir. Sí, penso que este deixalo ir vese na última parte do libro, xusto cando se fala de sobrevivir, non? Que, bueno, a dedicatoria deste capítulo di a Britney e Galileo, para calquera gordo, es que sobrevivimos con cero dignidade. E refírome, pois, por unha parte a Britney Spears, que despois da súa grande caída de ter que raparse a cabeza ou de querer raparse a cabeza, pois que rexurdiu e agora está moi feliz facendo TikToks. E a Galileo, co aínda así móvese, é un pouco este de renunciar a unha parte desa dignidade ou así dita dignidade para, cunha certa aceptación, seguir sendo tío, seguir sendo raro, diferente, non pulido. Esa sería un pouco esa idea. Bem ben, pois se nos lees uns textos, non? Que nos lean os textos. Vale, pois... vou ler algúns textos da parte dos TCAs, de Famelia, chámase. Bueno, vamos ler xa. Morrer de fame é unha carreira de fondo. Unha persoa que posúa todo o que implica ser persoa, é dicir nada, pode aguantar 2 meses sen comer. A glucosa é o primeiro en consumirse, porque nunca fomos capaces de deixalo mellor para o final. Quéixate as historias que acaban polo aire. Por que o concepto prometía tanto? Todo se esgota. Pregúntalle ao teu corpo. Por algo as malas artes conservan no xaxún a perfección inmóvil do arquetipo. Estudo de caso número 1. As máis grandes fames do antigo Exipto acompañaron o faraón Necherjet, cuxo nome significa corpo divino. Foi el quen mandou construir, e non quen construiu, a pirámide escalonada de Sácara, o primeiro complexo monumental da historia, porque a beleza e o xaxún corren na man. Na súa defensa, daquela os soños inda non se inventaran, e nada sabía de vacas coméndose entre elas. Tecidos, a partir da pedra da placenta, e monumentos a partir da carne escrava, sempre construímos antes de soñar. Vale, que fale máis alto, dinme por aí. Aplausos ao final, mellor, porque vou ler uns cantos máis e varios son moi cortiños. Nos temos palma, non pasa nada. Os órganos preciosos que se gardan na cabeza dos mistos crébanse cos meses, calcinados.
sempre intentando asasinar o exceso de ratas, como se a fin da fame pasase pola fin das bocas. Que problema ten que as cousas medren sen medida? Estudo de caso número 4. Miña bisaboa morreu de fame na década dos 40, antes de nos parir. O xaxún revélaseme así, resultado e orixe da miña inexistencia como autora. Xa hai 20 anos que son un animal, e sigo sen saber a que sabemos. Nós, herbívoros, vexetarianos en caso de alfabeto. Cando pola mañá os meus 4 estómagos protestan sen convocatoria, sen avisar o Estado, paparíame unha vaca. Paparíame. Unha vaca sabe a domesticia. Unha vaca sabe do sabor do interno cando as folgas veñen de sorpresa. Teño as tripas revoltas como aos povos con conciencia. Son excusas para non cear cando hai carbohidratos. Non deixen que che digan non tes fame, que a fame é para os gordos. Xa sabemos que comer está mal visto e que a lingua que relambe sobrevive na diglosia de dar noxo, pero sobrevive. Sen conciencia dunha lingua ata dormirse, autodefe, autoodio, autodigestión, como castigo. Desvelade o paradoxo da autofaxia ante os adictos á comida, oprimidos. Os xeonllos por un billete de avión barato comeránse a sí mesmos, sacando a fermosura do esqueleto á luz, a vez que nutren a soidade de ser un pequeno planeta, cos seus trofismos e trofeos, pan e guerra. Catabolizada a esperanza, calquera cousa pode causar a morte, como sempre. O máis habitual é que a degradación muscular do corazón provoque un paro cardíaco, como sempre, pero máis delgada. Pois moitísimas Moitísimas grazas por acompañarme. Non, grazas a ti. Ademais eu sei seguro que, bueno, xa és unha poeta imprescindible, pero vas selo seguro, unha polos teus textos e outra porque o meu fillo é superfan. Escoitonas unha vez e sempre me di que boa é. E os nenos saben perfectamente o que, no, Mellor que os maiores moitas veces. Sí. Os nenos, bueno, que xa está aí medio adolescente, pero sí. Entón, eu digo vos que non podedes marchar daqui sen este libro. Moitas grazas.